temos un programa espectacular. Mirade que estamos montando aquí en plena Rúa Príncipe de Vigo. Temos 35 músicos. Todos proceden do Conservatorio de Música Tradicional daqui de Vigo. E todos forman a Orquestra Son de Seu. É a primeira orquestra folk de Galicia. Hoxe ímolos coñecer a eles, os alumnos e os profes. Unha maravilla. Efectivamente, hoxe imos montar o espectáculo na rúa máis concorrida de Vigo. E velaquí os artistas protagonistas preparándose para actuar. Son os escollidos, os mellores alumnos do Conservatorio de Música Tradicional da Escola de Artes e Oficios de Vigo, e forman a primeira orquestra de música folk de Galicia. É un grupo moi numeroso e moi heteroxéneo. Hai estudantes, médicos, ferreiros, camareiras e tamén músicos de profesión. Por iso, uns tocan por puro goce persoal e outros buscan un xeito de gañarse a vida. Pero todos xuntos son unha delicia. Zanfonas, arpas, violins, requintas, gaitas, percusións, voces, pandeiretas e moito talento forman parte desta experiencia que naceu como unha actividade didáctica ideada polos mestres. E vaya mestres! O feito de que haxa unhas arpas cos violins, coas requintas, eso non lo sacamos a manga nos? Orquestra folk, creo que é a definición, e sea máis precisa, digamos. Sí, sí, eu diría que sí, pola acumulación de instrumentos, cada unha sección se ve suficientemente grande como para que se distinga do que sería un grupo de música folk, e ao mesmo tempo tampouco é unha banda. Eu fui entrar en Son de Seu, claro, un montón de concertos, viaxes, bueno, moitísimos. É unha familia musical que nos fomos criando todos a todos, porque todos nos axudábamos ca mirada, non estábamos moi seguros de entrar aí, de non entrar. Sempre había algún compoñente que estaba loro de ti, como somos tantos, que te daba seguridade, entón te miraba, te sonreía e decías, pois esta miña, e veña, non? A enerxía que desprende a música de Son de Seu é o resultado da suma de moitos esforzos e de moitas horas de traballo. A algúns, como no caso de Alba, non lles chegan as horas do día. Esta moza vai ao Instituto, o Conservatorio Profesional de Música de Vigo. Aquí ensaia co seu compañeiro Diego e vai a piano. E por se fose pouco, clase de arpa. Sabemos onde está a frase? Toriti totara, turata, totara, toriti totara, toriti totara. Baixar todo e deixarlo en sol menor.
deixar o lá. Sí. O profesor, boísimo. Foi, bueno, gracias a él que, bueno, que lle debo todo os escenarios, a aprendizaxe da arpa. Bueno, agora foi el o que me incitou a estudiar arpa clásica. Bueno, entonces, bueno, é como meu padriño musical, algo así. Eso, Empecé na orquesta o día que os vin tocar no García Barbón. Bueno, foi a súa primeira actuación. Bueno, gustoume tanto a arpa que quixen empezar, bueno, sobre todo despois de escoitar a Romaní, que, bueno, fixe un solo aí, e dixen, bueno, collín a inscripción, o ano que seguinte xa me metín. Coñecer xente, tocar... Bueno, tocamos con xente así importante, bueno, claro, a relación con todos os compañeiros, bueno, ten todo, viaxes, concertos, de todo. Sí, o sol menor, Podemos marcarlo aí, sería... Quen che dera a ti, cando estabas empezando, era cando eras autodidacta, ter un sitio así, non? Claro. Un conservatorio de música tradicional. Evidentemente. Recordas aqueles tempos cando ves os teus alumnos alguna vez ou non? Sí, ahora é diferente. É diferente porque, bueno, a medida que un ve, os xóvenes se dá conta de que un pertenecía a unha raza un poquinho especial, que son aqueles xóvenes que tamén existen hoxe, existirán sempre, que se obsesionan, chegan, collen un instrumento e a partir de entonces na vida só existe ese instrumento e pouco máis. E, bueno, e las chicas e la comida e tal. Eu creo que o máis bonito para todos eles é a convivencia. A convivencia que se establece é fantástica. Porque, claro, son 40 personas moi distintas entre sí e que teñen que convivir en circunstancias incluso a veces adversas, cando estás de viaxe. E eso é fantástico, a relación que se establece, non? Ou empezar o post-concerto, é dicir, a festa. Intentamos que non haxa ningún tipo de contaminación, que a veces é inevitable, do personalismo, de lucimiento propio, lucimiento personal... Pero iso te preguntar, porque tanto artista xunto... Sí, pues intentamos evitar eso, ¿no? Arpa é un instrumento difícil de tocar. Que sí, se levou anos... Bueno, decir públicamente que é difícil. Sí, porque... A xente, claro, chega con moita ilusión. Dices, no, sempre dice moi fácil. Un pouco porque... Por aquello de quitarlle ferro as cousas. No, esto é moi agradecido, eso sí. Calquera cousa que toques queda ben, ainda que non sepas tocar, é moi agradecido. É como un piano con teclas blancas, nada máis. Que aporta dar clase a...? Depende como... Que ollos teñas para ver as cousas, non? A parte docente, si tes os ollos abertos e tes certa humildade interior, porque exterior é moi peligroso ser humilde en esta sociedade, pero si tes certa humildade interior, podes aprender moito dos que están aprendendo, non? A maneira de enfrentarse e, sobre todo, como ti lles podes facilitar o camiño. Nunca se acaba de aprender a ser bo maestro, non? Porque un maestro realmente en música non enseña. Non enseña nada. O único que fai é procurar que o alumno encontre o que quere o máis deprisa posible. Pero non enseña nada. Quen aprende é o alumno, non? Vou a clases de canto popular con o profesor Chisco. Estou no primeiro ano de pandereta e encántame cantar e tocala pandereta. Despexarme un pouco do mundo, non? Dos estudos, é unha afición creo que moi boa e moi divertida, pasase moi ben. Pois este é o meu instituto, Rosais 2 de Vigo, e aquí estudo o cuarto da ESO, dende fai xa 4 anos, e paso aquí todas as mallas da miña vida. Gustaríame chegar a ser, pois, da orquesta, como non, e tamén formar a mellor un grupo de pandereteiras, non? E cantar con elas e actuar por Galicia adiante, non? Que creo que a xente ten que saber un pouco que Galiza ten moita tradición e que se pode explotar. Thank you.
practico agricultura ecolóxica, evitando botarlle produtos químicos ni nada diso, seguindo ciclos de rotación. E bueno, para consumo propio, non é cousa de para vender ni nada, non? Está bastante estropeado, entonces estou intentando de que brote por aí pa despois cortalo e facelo en pisos para que quede máis bonsai. E bueno, son os hobbies que teño. Me dedico a eso, a calderería, a montar pezas de ferro, todo o que nos digan. O caldereiro, pois, ten o plano e tens que montar de todo un pouco. Estas virolas que mirades son muiños de cemento, son para moer pedras para facer o que é polvillo de cemento e tamén torres eólicas, que é o que se dedica esta empresa. E, bueno, vos presento a zanfona miña, a outra zanfona. Esta é outra. Esta é a zanfona que me estresa a min. A outra me relaja, esta me estresa. Eu teño un neno pequeno, de 6 anos. Entonces, bueno, eu na miña casa sempre hai ambiente de música, xa meu abuelo era gaiteiro daqui da zona de Valladares. E, bueno, o pequerrechiño, pois, empezámolo a meter e tal en música. Había unha escola de música. E mirei nun cartel por casualidade que había clases de zanfona, me empecé a meter no tema da zanfona. E o profesor de zanfona, pois, me animou a ir á Universidade Popular. Fixe unhas probas paseinas e, bueno, estou nela. Aprendendo solfeo, música e, bueno, combinando zanfona con gaita. Me acordo do primeiro día que escoitei o instrumento aquí, eu estaba apoiado cos codos na mesa e Antón Corral se puxo a xirar un manubrio e quedei abraiado polo sonido do instrumento. Dixen, eu teño que aprender a tocar isto como sexa. Imagino que será unha paixón que me conducirá hasta o final dos meus días, probablemente. E que tal esa parte docente? Como levas? Consideraste bo mestre? Ves que eres bo mestre? Bueno, digamos que estou razonablemente satisfeito cos resultados que consigo cos meus alumnos, non? Tens que ter un punto de psicólogos, casi, non? Para adaptarvos a cada tipo de alumno completamente distinto, claro. Sí, máis que de psicólogos, o único que tens que facer é deixarte levar, pois, pola persona que tes enfrente, non? Valemos para ser un atallo, non? No que é un proceso de aprendizaxe que, no fondo, creo que calquera podría aprender calquera cousa sin demasiada axuda, pero o problema é que lle levaría moito máis tempo, así que nos axudamos a tallar ese tempo. Supoño que tamén faredes advertencias de outro tipo, non só musicais, non? Intentamos que saiban que, aparte de subirse a un escenario, hai moitas máis cousas que un músico debe atender, non? Toda esa parte da que eu chamo fontanería, é dicir, relación con discográficas, management, en fin. Digamos que o músico ten que ser un pouco... Ten que estar moi pendente de moitas máis cousas que só a actividade de subirse a un escenario. A verdad que o ambiente, bueno, eu diría que envidiable a todos os niveles, ¿no? Porque se corren unhas festas cando van por aí increíbles, bueno, nos incluídos, a verdad. Sí, porque decía así como, eles, ¿no? Hai pouco estuvo a orquesta en Cork, no festival Celta, e, bueno, a verdad que foi increíble. Ese tipo de festivales son alucinantes, porque as noites son, en fin, de moita convivencia co resto dos grupos, había xente da Bretaña, de Escocia, moito intercambio. De Irlanda, sí, bueno, moito baile tradicional de todos os países, e a verdad que, en fin, son unhas festas tremendas. Recordas as sensacións do primeiro concerto? Sí, o primeiro concerto foi tremendamente especial. De feito, nos sorprendimos, non, do emocionados que estábamos. Dicir, pois, cando xa leva moitos anos nisto, cada vez vai custando máis traballo, claro, chegar a altas cotas, sí, de emoción, non? Sí, supoño que pero sí, claro. Pero ese día, a verdade, que foi tremendamente emocionante. Sí. Somos unha editorial de libros e tamén discográfica, a vez. Eu particularmente o que me dedico é a, digamos, a autoedición, toda a preimpresión, é parte da producción editorial. Desde que o autor nos dan uns textos e unhas fotos ou calquera tipo de material, e digamos que neste apartado poñemos no seu sitio, no seu papel, e nos comunicamos co autor para ver se está de acordo, para que faga as pertinentes correccións, e a partir de aquí se monta para a imprenta, se leva a imprenta e demais. Son colaborador de prensa, escribo en Galicia Hoxe todos os domingos, suelen ser artículos
antineoliberalistas, tendendo a ecoloxía, dereitos humanos e demais. Tamén publico libros relacionados coa natureza galega, porque no fondo non, en orixe eu son biólogo. Bueno, a mí me gustaba, como a todos, ao principio empezamos escoitando un pouco de música folk, tes esas ansias galeguistas e tal. Bueno, pois decidín un día meterme un poquinho máis a fondo, ademais de gustarme e de escoitala, pois tamén de practicala un pouco, de aprender un pouco máis. Ser unha megastar, non. Aprender o mellor posible, e aquí é onde mellor te poden enseñar, porque entre os mestres de aquí están parte dos mellores músicos do país, que son a memoria viva da música actual. Eu supoño que serán os campaneiros do futuro, os morenos do futuro, e se falará deles. Sí, solo. Esto é como unha volta de voz, é o mesmo efecto. Claro. Unha alegría, é unha alegría. Ir ali, dende o principio, con canto popular e pandeireta, e aprender desde cero, compartilo cos compañeiros. Estou agora en Requinta, que costa bastante máis, non son tan... Porque cantar sempre sae máis de dentro, pero tocar xa precisa respiración, o que é a dixitación... Moi a gusto. Lenta, pero non pretendo ser requinteira, famosa, ni nada, pero sí, moi a gusto. E quedou clases de inglés, conto con tos nenos, canto en arameo, bueno, o que sea necesario para... alegrar, sacar cartos, porque teño que pagar todos estes impostos que nos poñen o concello e esas cousas. Creo que en todas as casas estaba a túa avoa cantando non te cases con ferreiro, que é moi malo de lavar, esas sacabas culleres, non? Home, así é como crecín eu. Me encantaba bailar o paso doble co meu pai, que sempre me decía, Mabel seria, Mabel seria, mira aquí como bailan. E ti así, partiéndote co teu pai, ali peque rechiña. Moi divertido. Que me das un deseo? Alegría de vivir, como cantaba Peré. Un aprendizaxe moi bo. Compartir de xentes e de vivencias, non?
ti aportas onde seu a música folk e tradicional? É unha mestura total, un matrimonio entre o folk e a música tradicional. Hai xente que está na música tradicional máis pura e xente que está no folk máis contemporáneo. E aquí é como unha unión, como o conservatorio mesmo, non? Temos clarísimo que a música tradicional, bueno, ten unha raíz que ven da aldea, que ven do rural, pero que hoxe en día está nas cidades, na xente urbana, e é o folk a súa imaxe real de hoxe en día, e o que nos pretendemos mostrar ese hermanamento entre a tradición e o moderno. Eu sempre considerei a música tradicional como unha sorte de materia prima, é dicir, como un escultor pode utilizar un pedazo de mármore para facer unha obra completamente nova. De alguma maneira, o que facemos os músicos folkis é justamente o mesmo. É dicir, podemos coller un tema dun cancioneiro e ao final facer un arranxo que supón unha nova recreación e casi facer un novo tema desa peza, non? Eu creo que é a maneira tamén de conseguir achegala á sociedade do noso tempo, porque estamos falando dunha música que, en fin, que tuvo a súa razón de ser nunha sociedade bastante apartada do que agora mesmo é a nosa, non? É rendible, son de seu? É rendible, a que nivel rendible? En que aspecto máis rendible? Todos parece que teñen un obxectivo común nese sentido, non? É que está moi, moi lonxe do económico, non? Pois é tocar co máis coa alma, non? Que con outro tipo de cousas. Entón, eso se nota. O que máis se alegra é que dentro do teu alumnado, pois que puideses transmitir ese sentimento pola música tradicional e que eles disfruten tanto ou máis que a ti, ainda por riba. Que lle falta, son de seu? Que pediríades? Postos a pedir? Esa é unha moi boa pregunta. Que ocorrería si son de seu, en vez de ser unha orquestra folk galega, fora unha orquestra de música tradicional, pois en Bretaña, coa mesma calidade, coa mesma rasía, en Irlanda, ou en Escocia, o máis difícil todavía, se fora unha orquestra de música tradicional flamenca, que ocorrería? Que ocorrería? Sí, a nivel mediático, por exemplo. Son médico, son ginecólogo no Hospital do Meixoeiro, levo traballando en Vigo e vivindo 11 anos e bueno, desde que cheguei xa con aficións por este mundo da música tradicional e bueno, dende aí aproximadamente 7 anos aquí rulando por estas aulas. A miña familia xa, a miña nai tocaba pandeireta. Eu sempre levei esta música dentro. Eu xa tocaba algo de oído e o que pasa é que cando tocas de oído tes un tope que non progresas, non? E de feito, unha vez que me puxen en mans de Xaquín como mestre, disfrutando das súas enseñanzas, pois realmente apreciei como a técnica iba mellorando e eu iba facendo moitos progresos. Iba sentindo un pouquiño máis gaiteiro cada día, non? O sea, a veces fora do academicismo daqui das aulas, pois o bonito tamén é levar a gaita a taberna, non? Que é onde realmente ás veces se disfruta máis, non? Yo soy de Estonia y entonces estudié filología hispánica en Estonia y vine por casualidad a Galicia como niñera, au pair, y conocí la gente de aquí, el paisaje y la música, y me empezó a gustar. Y desde otoño pasado estoy estudiando aquí en Vigo, casi música tradicional gallega, violín y sanfona. Esta escuela es la mayor razón por qué estoy aquí en España, porque precisamente quería venir para estudiar música gallega y esto me parece es uno de los sitios mejores en Galicia donde se puede hacerlo. Hay profesores muy buenos profesionalmente y también interesantes así como artistas o como personas. Cuando estoy escuchando música de aquí me mueve algo dentro de mí, entonces eso no me pasa con flamenco, por ejemplo, y
creo que es una cosa que a la vez es extraña y a la vez es familiar, y eso ves que te hace apasionar, o a mí por lo menos. Es una suerte, desde luego, poder compartir pues toda esta experiencia que es un deseo, aparte de dar clase, que bueno, es algo que a mí que me encanta y do que se aprende moito, porque non só non estás véndote a ti mismo e cando, bueno, tes a oportunidade de estar con eles, ir de xira, compartir a experiencia un pouco dende outro lado da barreira, pois é fantástico. É unha satisfacción personal para os profes que o traballo salga fora das aulas, non? E se mostre e que hai unha relación entre o público e despois que os alumnos aprendan non solamente a tocar, sino como se organiza un concerto, como teñen que salir a escena, como teñen que falar, como teñen que entender de amplificación, de iluminación, de unha serie de cousas, de escaletas e de todo ese tipo de cousas. É unha práctica moi interesante. Nunha escola como esta, o propio alumno é o que pon o seu límite, non? E na música é mellor non poñerse límites, porque realmente é mellor sorprenderse a un mesmo todos os días cando atopas unha nova meta cumplida, non? O importante é a música, facer música. E pásalo ben facendo música. Creo que é a filosofía do conservatorio e o que intentamos transmitir, non?